A voceira municipal do BNG, Paz Abraira, alertou hoxe dos prexuizos da lei que regula as administracións locais. Dixo que perigan, por exemplo, as gardarías do Concello de Lugo ou o servizo de comedor nos colexios. Tamén alertou de que, por exemplo, xa se suspenderon as actividades dos hortos escolares. Existe unha comunicación por parte do Concello de Lugo aos distintos colexios dicíndolles que se suspende a prestación dos hortos escolares cos que se levaba unha actividade que se levaba desenvolvendo xa no Concello de Lugo, nos colexios públicos do Concello de Lugo, moitísimos anos. Por que se suspende esta actividade? Suspéndese porque o Concello xa non ten competencias en materia de educación. As únicas competencias que ten en materia de educación é para o mantemento e vixiancia dos centros públicos de ensino, pero non para a prestación das restantes actividades. Entón, a primeira pregunta, que é a que máis vai preocupar ademais aos veciños e ás veciñas de Lugo? Que vai pasar cos comedores escolares? Que vai pasar coas actividades extraescolares? Que vai pasar coas gardarías infantís? Que a día de hoxe desenvolve o Concello de Lugo, pero sobre os que xa non ten competencias. A lei establece que os concellos podenlle pedir á Xunta unha delegación desas competencias, unha autorización para prestar eses servizos. Pero iso sí, teñen que vir acompañados da asignación económica correspondente para desenvolver ese labor. E que fai a Xunta? Cando xa vai casi mes e medio da aprobación desta lei, dar a calada por resposta. A Xunta nin está, nin se espera que estea, porque a día de hoxe aínda non fixo ningunha soa manifestación pública de como vai facer cos concellos para que sigan prestando estas competencias.